ten aí unha brecha, non? E que foi? Que lle pasou, digo? Tomei os chismes, eh? Tomaches os chismes. Pero esta vez non lle deron veleno, non? Un dedo por orden, un dedo por ti. O do Depor. E vostede no, do Depor? Madrid. É do Madrid, vostede? É do Barcelona. Ah, do Barcelona. Pero o partido foi a festa do champiñón, non? Sí. E que foi? Onde, como caeu? Non sei onde caí. Non sabe, non? Pero vá no meu para Santiago, a ambulancia depois no meu trouxo, e depois vino un taxi. Está ben? Sí. Non lle doe? Nada, sei que teña cara boa. Tu vas aí con pedo de beber, son como un comío. Pero tense que coidar un pouco, non? Mira, os morros máis goles. E vostede duro? Non... Si, sí, el golpiño que teño levado a miña cabeza, nos pobriños non sei como teño o cadalla. Pero tense que coidar un pouco, que aparte vive solo vostede, non? Si, sí, si. Sí. Pero que coidarse. Ese ha vixi 70 anos. 70 ten? Nací no 46. Está en todo día no mar. Pois parece máis novo. Pero nací no 46. Quero ver o que rea vos. Teño aquí no bolsillo. Bueno, pero entón se está recuperado de todo, non? Ora que ainda pasado, pero cara, hostia, quero quitarme a bebida. O médico quitoulle a bebida? E logo foi na festa do champiñón, non? O domingo, caeu ali, e quen no, foi sábado. Ah, foi o sábado. Se foi o sábado, pero de madrugada, non? Non sei que hora era. Non sabe. Pa casa dicen que hora era. E recolleronlle ali, prestaronlle axuda a alguén? Non digo que me lo vamos volar aquí para Santiago. Non se acordaba. Ainda teño aquí outro lado, pero... Carallo, pero onde caeu? Non sei nin onde caí. Eu quero caí. Mi madriña, moitos disgustos nos dá, eh? Que temos que estar pendentes de vostede. O mesmo que un camión. É logo porque un camión. Pazo beber a bebo... Se non tuvei 10 ou 15 xicar de lá, de gota ver, non tuvei ningún. Pois hai que ter coidado, hai que ter. Mira, morro máis gois. Total, mi cajo, na coronilla. A miña xar de lluveita.